José Precedo. Solo la política. Como se sabe, este congreso estaba previsto facer no mes de xaneiro. Decidimos nese mes, dadas o adianto electoral, que era mellor facer o congreso despois de coñecer os resultados electorais de marzo. As eleccións de marzo pasaron, agora toca rendir contas os compromisarios, os 2.500 compromisarios que forman parte da soberanía que decidirá a próximo comité executivo, a presidencia, os coordinadores e os vicesecretarios. Cambiamos o objetivo de unir e facer o cambio xeracional do partido por manternos unidos coa base social, cos votantes, cos electores, cos que nos votaron e cos que aínda non nos votaron. Ese é o objetivo distinto deste congreso. Non perseguimos, polo tanto, un congreso de unidade, senón o que perseguimos é un congreso de comunión coa inmensa maioría social galega. Quero dicirlles que vamos a seguir pola senda da renovación, que vamos a seguir renovándonos porque a renovación lle sentou ben ao Partido Popular. Vamos a proseguir coa senda da renovación, coa senda das ideas, coa senda dos compromisos e buscar sempre estar por diante da renovación con respecto a outras forzas políticas. Ese é un objetivo fundamental. Os partidos que representan o pasado perden as eleccións e os partidos que representan o futuro gañan as eleccións. Ese é o noso sinal de identidade. Vamos a intentar representar o futuro do país, porque sabemos que representando o futuro do país temos máis posibilidades de estar preto do país e, en consecuencia, de ter o respaldo mayoritario de Galicia. Con este plantexamento nos presentamos, con este plantexamento facemos o congreso da mesma forma que fai 4 anos. Despois de gañar as eleccións, pasamos coa cabeza moi alta a oposición. Agora, 4 anos despois de volver a gañar as eleccións, pasamos a gobernar dende a humildade, dende o traballo e dende a escoita permanente do que nos dice a sociedade galega, que quere un goberno forte, un goberno austero, un goberno que mire para diante
clave